Ola! Noutros tutoriais falamos das diferentes formas de representar a Terra, pero hoxe imos centrarnos nos planos. ¡Comezamos! Noutros tutoriais falamos das formas que temos os seres humanos para representar o noso planeta, a Terra. Entre eles están os planisferios, os mapas de diferentes tipos, o globo terráqueo e os planos. Hoxe falaremos a fondo dos planos. Os planos son unha representación en dúas dimensións e a escala dun determinado espazo, como pode ser unha vivenda, un parque, unha aula do colexio. Uns dos planos máis usados son os de cidades, aldeas, e atendendo á forma destas poboacións, os planos poden ser ortogonais. Son planos usados en aquelas poboacións cun deseño en ángulo recto. Exemplo de plano ortogonal é este. Lineais. Nestes planos represéntanse localidades que normalmente foron construídas ao longo dunha estrada principal. Podes ver aquí un exemplo de plano lineal. Irregulares. Neles, as poboacións non teñen unha forma definida. A meirande parte dos cascos vellos das cidades teñen este tipo de planos. Vemos aquí un tipo de plano irregular, porén, hai outros tipos de planos. Imos ver algúns exemplos. Planos de casas, edificios. Neles se amosa a estrutura interna destes lugares. Planos de lugares públicos. Por exemplo, o plano dun parque. Hai que destacar que normalmente os planos se usan para representar lugares pequenos. Cando queremos representar lugares máis grandes, acostumamos a utilizar os mapas. A continuación, imos falar dos elementos dun plano.
lenda. É un recadro situado nun recuncho do plano no que aparecen o significado dos símbolos do mesmo. Por exemplo, se no plano vemos WC, significa que nese lugar hai uns servicios ou baños públicos. Escala. A escala é a proporción que hai entre a distancia entre dous puntos no plano e a súa correspondencia na realidade. Por exemplo, se no plano aparecen estes números, 1, 2 puntos 200, quere dicir que por cada centímetro no mapa hai 200 na realidade. Orientación. Son liñas que nos permiten orientarnos no plano e saber onde está o norte, o sur, o leste e o oeste, é dicir, situar os puntos cardinais. Por exemplo, este é o símbolo que aparece nos planos, a denominada rosa dos ventos. Toponimia. É o conxunto de todos os nomes de avenidas, rúas, estradas que aparecen nun plano. Nunha casa ou edificio, no plano non hai toponimia. Agás se aparecen o nome das rúas que rodean a mesma. Por exemplo, se quero ir á Rúa do Camiño Vello, sei que está aquí. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Que partes dun plano podes ver na seguinte imaxe? En primeiro lugar, temos a orientación, que neste plano aparece únicamente a orientación norte, lenda. E toponimia. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!